Perrunadas.com é unha web que naceu para facerlle a vida máis doada aos que gozan da natureza e dos paseos ao aire libre coas súas mascotas. Paula González, xornalista e activista das redes sociais, residente dende hai algún tempo na Ribeira Sacra, é a súa impulsora. Convive actualmente con 4 cans que integran o Comando G. Tanto estes animais como a súa dona son bons coñecedores de moitos roteiros por toda a comunidade e incluso algo máis aló. A Ribeira Sacra conta con varios percorridos excelentes para pasear con cans e que o tempo aglutinan recursos de grande interese para quen os acompaña. Unha delas é a Gran Ruta da Ribeira Sacra do Miño, acondicionada recentemente pola Asociación Veciñal do Sabiñao. As rutas que meto na web son rutas que poden ir os humanos perfectamente, por suposto, porque son casi todas homologadas ou señalizadas, pero que tento é dar sinais para a xente que va cos cans, sabes? Pois se tes ganado no camiño, se hai moitas aldeas, bueno, para que vayas atento ata os cans, ter cuidado, pero tamén para que os cans podan correr e ir soltos, non? O sea, que sean rutas que os leves e pasen o pipa. Paula González non pode sinalar a ruta perfecta porque hai moitas nesta zona. Ribeira Sacra, toda a provincia de Lugo en xeral, é un paraíso pasar cos cans porque casi non hai asentamentos humanos, non é como na miña zona, na costa de Vigo, que claro, ali das un paso e hai habitantes e aldeas. Aquí un paraíso, porque sabes, a mellor hai unha aldeiña, pero a xente é majísima, nada que ver, o sea, cos cans é moi amable, non é como nas cidades, que xa a xente é bastante protestona. Aquí, ás veces que incluso se me escapan detrás dun gato, pues a xente é super comprensiva, sabes, te axuda a agarrarlos, non hai problema. Entón, es que non sabría cual recomendarte, porque todas son preciosas. Se tivese que elexir unha, probablemente elexiría esta, na que estamos no inicio, a ruta da Ribeira Sacra do Miño. Porque eu estou enamoradísima da Ribeira do Miño, pareceme, todo o mundo fala dos cañóns do Sil, pero para min é moitísimo máis bonita esta zona, que creo que é a gran desconocida da Ribeira Sacra. Es que, non sei, esta ruta ten todo, ten bosque, ten vistas ao Miño, bueno, estás cerca de sitios grandes como Chantada, que podes ir tomar un viño da Ribeira Sacra, quero dicir que é unha ruta ideal para pasalo ben os humanos e os animais. Trasladar todo isto á rede implica, por outro lado, dinamizar de algunha maneira as visitas e o turismo na Ribeira Sacra. A xornalista fala na súa web de máis de 70 rutas aptas para pasear con cans, descritas ao detalle cun selo personal e entendible para o público en xeral. Eu intento non meter a ruta, a ver, ahora está moi de moda o blogger que opina, bueno, a mí non me gusta moito este estilo tan desenfadado e tan de isto mola mucho e tal, eu prefiro documentar as cosas de formación profesional, levo 25 anos sendo periodista. Entón, intento contar as rutas como se as contase, non informativamente, porque o fago de forma moi natural, pero sí que contando todo o que vas ver, sabes? Pois aquí te explico, non vou darche unha clase da igrexa, porque non teño ni idea, pero te enlazo a páxinas nas que podes encontrar información, para que cando veñas facer a ruta non veñas solo a pasear os cans, pois veñas a ver a igrexa, pois a coñecer os sitios que hai cerca, e logo teño todo enlazado, en cada ruta teño algo cercano que podes ver, bueno, está así currada para que podas pasar un día entero por aquí, por exemplo, na Ribeira Sacra e pasalo pipa cos cans. A autora deste sitio detecta que existía unha demanda real de información especializada deste tipo e son moitos os cidadáns que lle escriben interesados por estes roteiros axeitados para pasear cos cans. Paula lembra que a súa tarefa é a de informar, pero que non organiza os paseos. Sí, porque agora parecemos apestados os que temos cans, en moitos sitios é dificilísimo ir con eles, agora a xente empeza o momento, os cans teñen que ir atados, evidentemente os cans teñen que estar atados nunha cidade, nunha aldea, onde hai coches, pero es que os cans teñen que correr e teñen que salir a sitios a correr, nunha ruta de senderismo os cans teñen que poder correr, senón, es que a mí parece un pouco absurdo. Entón, precisamente, cando fixe o blog foi por eso, porque eu teña moitísimos problemas, levaba as cadelas a un parque, venía alguén a protestar, iba á praia, aparecía alguén protestando, chama a policía. Empecé a buscar rutas un pouco cerca de sitios que podas chegar en 15 minutos, 20, pero que podas estar tranquilo cos cans, sen molestar a ninguén, e que sen ninguén, vou dicirlo así de claro, sen que ninguén te moleste a ti, porque non. A priori pode parecer que non, pero os problemas á hora de pasear con cans soltos son máis dos que se pode pensar. Aínda no caso de facelo polo monte, hai situacións nas que a actividade da caza pode ser unha eiva. Paula reivindica un maior regulamento desta problemática.
A cuestión é que a caza é legal, entón eu teño que asumilo, é unha cousa legal e non teño máis remedio que asumilo, pero o que non me parece lógico é vir a unha ruta como esta, por exemplo, que imagina que eu son de Madrid, chego aquí, non sei nada de Galicia, me meto esta ruta señalizada, indicada nas webs e tal, e atópame 5 tíos con 2 xabarins mortos no camiño. Bueno, é bastante desagradable. Me pasou cando me acababa de mudar con os amigos de Vigo e, bueno, eu o único que pido a xente que facemos senderismo, os ciclistas, os que recollen setas, en xeral a xente que disfrutamos do monte, é que señalicen, e que se van cazar nunha zona que eu podo chegar a patear porque está señalizada, pois que avisen cando estén cazando. E xa non pedimos máis. Outra parte da historia é a que suma a Paula González como unha das novas veciñas que tímidamente repoboan o rural da Galicia interior. A xornalista é un máis dos que se achegaron ás raíces cun motivo claro. No seu caso, sempre viviu en lugares tranquilos, pero a crise e o peche do xornal no que traballaba en Vigo trouxo á Ribeira Sacra. Cando fixeron o ERE, cando me planteei xa tomámelo en serio, en vez de estar vindo de alquiler, rolando de un sitio para outro, porque vivim por todas partes, decidín virme para a aldea dos meus avós, como eu quero traballo na casa, porque tenho unha empresilla de comunicación, e, bueno, escribo páxinas web, e levo redes sociais, e tanto me daba traballar en Vigo, en aquí, ou incluso eu quero ter unha autocaravana para ir pasar o inverno traballando por aí adiante. Entón, elixín esta zona porque, bueno, pasei aquí toda a miña infancia, a miña avó era de aquí, os meus avós tamén, bueno, todos os meus avós. E a verdade, como tiña as fincas, aproveitei e monteme aquí a casiña. A mí gustame vivir sola, a miña abola, non me gusta ter vecinos pegados, gustame muitísimo o campo, o monte, o sea, eu son feliz salindo cos cans ao monte todas as tardes. E claro, é o que me aporta, que aquí son moito máis libre.